Nacín cando as plantas nacen, no mes que nas flores nacín. Nunha alborada, mai niña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, todo acabou para mí. Que eras tío que, para mí, todo, miña gloria o meu vivir. De que pois te queixas, Mauro? De que pois te queixas, di? Cando sabes que morrera por ti contemplar feliz. Duro cravo me encravaches, con ese cheo maldecir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de mí, pois che di canto puide, avariciosa de ti. O meu corazón che mando, cunha chave para o abrir, nin eu teño máis que darche, nin ti máis que me pedir. Morrome das unidades, cando vos oio tocar campaniñas, campaniñas, sen querer torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Doiome de dor ferida, que antes tiña vida enteira, e hoxe teño media vida. Solo media me deixaron, os que de aló me trouxeron, os que de aló me roubaron. Non me roubaron, traidores, hai uns amores toliños amores. Que os amores xa fuxiron, as soidades viñeron, de pena me consumiron.